Imos empezando. Bueno, boa tarde. Digo boa tarde, siguen falando, non sodes vos, é que hai unha visita arriba. Vamos comezar entón con esta segunda quenda de conferencias das 10ª xornadas sobre o Entroido de Galiza. Esta tarde temos un programa, eu creo que moi interesante, onde poderemos achegarnos dende a perspectiva da xente que mantén viva o Entroido, a súa experiencia personal de realización do rito, de recuperación e de transmisión, e teremos tamén a posibilidade de ter unha visión moito máis xeral dende a perspectiva dun etnógrafo que estuda non só o Entroido, senón todo o conxunto das mascaradas de inverno, que seguro que nos vai dar unha visión moi interesante de conxunto. Pero antes de entrar coas dúas conferencias desta tarde, vamos a arrancar con unha presentación. Como explicamos onte, nestas xornadas sempre é o foro onde aproveitamos para dar a coñecer os novos traballos bibliográficos que se fan en torno ao Entroido. Onte esquecínme, pero bueno, imagino que xa o sabedes, calquera dos traballos que presentamos nas xornadas podedelos adquirir en calquera momento, bueno, nas librerías ou mesmo aquí a saída tendes exemplares destes traballos publicados. E hoxe temos con nós a Guillermo Ignacio Costa, que ven presentar este traballo, Damas e Jaláns no Entroido de Nerja, unha danza de Entroido no Morrazo, un traballo publicado dentro da colección de monografías da Sociedade Antropolóxica Galega, neste caso a número 6, e creo que achega coñecemento e información sobre un tema moi pouco estudado como é o tema das danzas dentro do Entroido, que había moitas, máis do que se pensaba, e aínda sigue habendo, e hai memoria viva ata moi poucas décadas de moitas destas danzas que normalmente están asociadas a estas figuras das que tamén falamos onte, que son as damas ou madamas e jaláns. Nos últimos anos teñense recuperado algunha moi interesante. Aquí temos, por exemplo, compañeiros do Entroido de Samede, eles fan a muiñeira cruzada, tamén moi interesante, así que eu creo que é un campo que no futuro debemos prestar atención a todo o tema das danzas no Entroido, sobre todo para entender tamén a ligazón que existe con eso que chamamos danzas brancas, danzas gremiais e demais. Guillerme, moitos xa o coñecedes, que non o coñeza, el naceu no Morrazo, é músico, mestre, compilador da tradición, realiza traballo de campo ao redor da música, o baile e a tradición oral dende o ano 98. Hoxe se traduxen as gafas para o vicio, e son cousas da idade que lle vamos a facer. En a actualidade, especialmente sobre o canto acompañado de percusión nos territorios galegófonos. É produtor musical, autor de textos dos traballos discográficos de divulgación da tradición adicados ás pandereteiras de Barro de Arén, os gaiteiros de Piñeiro, José Fernández Canosa, o gaiteiro de Piñeiro, as pandereteiras de Toutón, e as músicas de tradición oral no Concello de Bueu. No ano 2016 formou xunto co etnomusicóloga Xulia Feixó o grupo de traballo arredor da tradición, co que levan adiante un intenso traballo de compilación e divulgación en col das nosas músicas de tradición oral. Dou fe dilo. E ademais, mellor sitio que este para dar fe non hai. Ben, nesta labor tentan sempre resaltar a voz das propias persoas depositarias da nosa tradición oral, algo que nos interesa moito a nós. No 2017 sacaron o libro CD en conxunto con Xulia, Mulleres de Gargamala, Cantares da Tradición Oral, na Central Folque, adicado ás pandereteiras desta parroquia. Ten publicado artigos en col da nosa tradición en revistas como a Turuxo ou no Diario Nós. Foi asesor musical do programa Lalá, o mítico programa Lalá da TVG. Dende o ano 2018 colabora coa Radio Galega no programa Lume na Palleira, e entre o 2018 e o 2019 tamén fixo outras cousas. Non vou ler isto de
que non me... Ti ven a este home de mestre, iba por aí. Eso non, é que non me sei de memoria o currículum, obviamente. Así que, como vedes, unha persoa con grande coñecemento e con moitos anos de traballo ao redor do que é a música tradicional. Así que, sin máis, deixo vos con Guillerme. Ben, pois boa tarde, moitísimas grazas. Un placer estar, de novo nas xornadas do Entroido, este marco referencial anual que temos que organiza aquí a Saga este ano. Penso que a contorna é realmente espectacular, non? Isto é unha maravilla poder estar aquí hoxe, Grazas polo convite a Saga. Ben, dicía agora Rafa, creo que non sei polo micro, que no 2018-2019 fixen outras cousas que non quería ler, e concretamente foi pois un curso de formación sobre investigación sobre o método etnográfico con Rafa Quintía, que, pois aparte de logo de compañeiro, é mestre e é editor tamén neste caso, non? Deste libro que con tanta ilusión fixemos a raíz deste traballo, deste curso do que falaba agora, non? Pois quero comezar destacando dúas das frases de Rafa, que di moitas veces, que son dúas frases que están na orixe en boa parte deste libro. Unha delas é: o entroido é unha cousa moi seria, verdade? Todos os sabedes que coñecedes, e é unha máxima maravillosa e moi necesaria. E a outra é: hai que ir estaquillando. Hai que ir estaquillando, quere dicir, como podedes entender, que temos un patrimonio tan vizoso, tan absolutamente abrumador a nivel a todos os niveis, que hai que ir pois parcela a parcela facendo que afloren as cousas. E son dous dos motivos, non? Dos das frases que puderon inspirar seguramente que me decidira a facer este traballo alrededor dun ítem moi concreto, moi localizado nunha pequena aldea gala do Morrazo, en Nerja, na parroquia do Ío, e ademais alrededor do Entroido, non? Isto non o teria feito se non fora por el, claro, por telo detrás como editor neste traballo acompañándome, non? Ben, pois, por que escollín Nerja? Escollín Nerja porque esta danza estaba absolutamente sin estudar, forma parte do Entruido do Ío, da parroquia do Ío, un dos entruidos máis tradicionais que temos en xeral no país, pola súa forma, e dos das Rías Baixas, pois seguramente un dos que máis podemos salientar, e xa non digo no Morrazo, non? Como entruido tradicional. Era un entruido que eu coñecía ben porque participei, é un entruido que coñezo ben porque participei directamente nos anos 90, a finais dos anos 90 como gaiteiro, e iso, pois axuda a ter unha perspectiva un poquinho máis ampla, porque o entruido do Ío é unha tradición que non morreu, unha tradición que seguiu ata os nosos días, non? Tivo o parón da Guerra Civil e nada máis. A parte diso, unha vez que deixei de ser gaiteiro, xa comecei a facer algunhas entrevistas específicas sobre esta tradición, sobre este ritual no Ío, sobre o entruido do Ío, non? A persoas como o Laranxo, que foi o primeiro presidente despois da guerra, no 1946, ou o gaiteiro de Nerja, Eduardo Punxeiro, entre outros, non? Alá polo 2006, 2005. E ademais, claro, hai un documento fundamental que pensei que vin que me facilitaba bastante abordar a recuperación ou o estudo desta danza de entruido, que é a existencia dun vídeo que gravou o intelectual Antón Beiras no 1951 sobre o entruido do Ío, no cal sae especificamente pois un fragmento da danza de Nerja, ese penúltimo ano que se veillou, non? Outras das fontes que eu empreguei para facer este libro pois foron entrevistas propias a raíz de levar adiante este traballo de fin de curso.
a damas e jaláns aínda vivos, como Irene Piñeiro, a familia de María Teresa Costa, hoxe temos aquí unha das netas, informantes de outros lugares do IO, da parroquia veciña de Darbo, que mantivo tamén ata comezos dos anos 70 unha danza irmán desta de Nerja, na parroquia de Darbo, que foi recuperada, xa que compartían Darbo e Nerja e o Entruido, e tamén con outras aldeas do IO. Logo, tamén teño que agradecer aquí públicamente a dúas persoas que tamén están aquí presentes hoxe, que son Anxo Rosales e Xerardo Santomé, que me cederon tanto información, no caso de Anxo, unhas transcripcións impresionantes de entrevistas a Josefa da Jarita, que era unha das persoas que máis sabían desta danza e de como foi na última etapa, e Xerardo Santomé que me axudou pois en todo o que ten que ver co Entruido do Oio, do cal é un gran coñecedor e ademais se deu unhas fotos moi interesantes. Igual que outra xente, como Xearo das Airas, asociacións como a Sepa de Cangas ou Miramar a Xouxeres de Moaña e arquivos persoais de veciños e veciñas de Nerja. Ben, pois con todo isto o objetivo, lóxicamente, é facer un estudo serio para unha recuperación seria, firme e duradeira, non? Oxe, bueno, pois, non comentou Rafa, pero comento eu, porque é algo que el di moitas veces, é que as recuperacións dos entruidos que se fan, ás veces coxean un pouquiño da base, non? É dicir, de non facer un estudo serio e de que pensar que con ter información dunha persoa ou de dúas que che din como se facía, xa chega. Claro, entón para iso pois está ben que abordar estes traballos pois máis profundos que nos poidan traer como era a tradición para así traela ata os nosos días, é dicir, que continúe, pero en base a algo que realmente existiu. Evidentemente hai moitas cousas que hai que adaptar ou que se poden adaptar, pero o primeiro é saber de onde vimos, en todas as tradicións en xeral, non? Pois vou poñer un pequeno vídeo, pero antes, se queredes, explico vos dúas ou tres cousiñas para ubicarnos no que é a danza de Entruido de Nerja. Primeiro o nome, porque o Morrazo está nun límite dialectal, é onde se empresa a empregar a palabra entruido. No Morrazo dice escuitar, dice moito, a palabra tradicional é entruido, na zona sur. Na zona norte, Marín e Bueu, predomina entroido. Pero no sur, Cangas, Moaña, e logo todo para baixo, Vilaboa, Soutomaior, Mondariz, Salvaterra e Miño, todo por aí, é entruido, igual que na zona norte. Para arriba de Carnota tamén é entruido. Mazaricos, Fisterra, Muxía, Camariñas, todo por aí é entruido tamén. Entón isto é importante porque foi unha palabra que se foi perdendo e cando se botan os vivas despois de que toquen os gaiteiros, hoxe por hoxe non se di viva o entruido, dice viva o carnaval, porque é un castelanismo que quedou fixado despois de que os vivas foran en castelán ata prácticamente os anos 90. Eu teño unha grabación de 1990 de vídeo onde se ve as comparsas no Igrexario, a comparsa de Pinténs, cos vivas aínda en castelán. Este é un dos motivos polo que, cando se traduxou de viva el carnaval ao gallego, non se puxo viva o entruido, senón viva o carnaval, e, polo tanto, hai xente que, ainda hoxe, xente nova, que desconoce que ese é o termo propio, tradicional, para referirse a esta celebridade, a esta celebración, e non carnaval, que é un castelanismo. O carnaval está recollido para RAC solamente para termos urbanos, para acepcións urbanas, para entruidos urbanos. Pois iso, basicamente, no que consistía esta danza era en ensaiar en mozos e mozas novas, solteiras, unha jota e unha muiñeira moi ben ensaiadiñas, para veillaren o domingo de entruido, o martes de entruido, pola mañán e pola tarde o martes, e domingo somente pola tarde. Veillábano para abrir o baile, este é o contexto ritual, abrían o baile de fora, no torreiro de Nerja que se chama o Xogo da Bola. E o son que tocaban os gaiteiros que houbera tocando ese ano pola aldea de Nerja, non? Vale, como non me podo estender moito, pois poñevos un vídeo, vale? Esta foi a primeira vez que eu escoitei falar do que era a danza dos bonitos, o baile dos bonitos de Nerja, porque no 2006 ainda non trascendera o vídeo de Antón Beiras e non sabíamos que existía tal cousa, decir, non era algo popular, e eu como gaiteiro non o sabía.
Ben, pois aí tedes entón a descripción de como foi o ritual do baile dos bonitos en Nerja na última etapa, que foi entre 1946, cando se recuperou despois do parón da guerra, de man deste home que acabamos de ver aí ao fondo, Manuel Laranxo, e ata 1952, un ano despois de que estiveran Tombeiras grabando no IO. O motivo de que parara, curiosamente, ao contrario que en Darbo, onde se mantivo un mismo formato de danza ata os anos 70, isto é moi curioso, pero en Nerja, no 1952, a profesora, a que lles ensaiaba os pasos, Saturna, quedou embarazada e xa lles dixo ás damas: mirade, tede lo que facer moi ben, tedes que ganar o premio, que hecho que ganar o premio era ser millor que os de Darbo, que os da aldea do lado, vale? Porque había esta competición. Tedes que ganar o premio porque xa non podo vir máis con vos. Estaba embarazada, efectivamente, no 1952, deu a luz a súa filla Claudina, que hoxe tamén falla. E, polo tanto, esta foi a última época. Este era un tema moi interesante que podemos saber. Empezaban eles a beilar, como vedes non di en ningún momento, non se di en ningún momento ningún veciño do IO, de Nerja, nin de Darbo, din que foron a danza, vale? É dicir, desde o punto de vista étic, é un baile, vale? Ou ao revés. Desde o punto de vista é EMIC, ao revés. Desde o punto de vista EMIC, é dicir, desde o punto de vista deles, o que fan as damas os galáns é un baile. Pero claro, cando te paras a analizar que hai ensaio, teñen que levar a roupa de bonitos, van de branco, cos mantóns, con sombreiros, con fitas, con flores, non levan ouro, ao contrario que os de cobres, que son danzas irmáns, bueno, curmáns moi cercanas, pero non levan nada de ouro, levan colares feitos ou con cunchas ou con flores tamén. Entón, ensaio, vestiario, logo o ritual, porque fano nun momento concreto, un momento ritual que é abrir o baile, é un momento moi importante, o primeiro baile de todo Entruido Botanueles, isto é moi importante. E logo, que non é participatorio, non é participativo, non é baile porque non pode entrar ninguén máis a beilar, entendedes? Ás veces, isto explico tamén no libro, non? Que hai outros entroidos onde se faixe de outra maneira e pode ser que as madamas veien coa xente, isto pode ser, pero aquí non, aquí nunca. Era unha cuestión que só facían eles, polo tanto, é unha danza desde o punto de vista noso, desde o punto de vista ético é unha danza, pero eles chamanlle o baile. Como vos dicía, unha danza que se marca dentro das danzas de Entroido do Morraso e tamén da Ría de Vigo, porque en Redondela tamén había varias. Hai intentos de recuperación en Cabeiro, estiven este ano ali vendo, que é unha parroquia de Redondela, e tamén había en Cedeira, e en Negros, justamente outro día en Cabeiro, pois unha señora que estaba ali que era de Negros de 80 anos, pois faloume das madamas cando ela era nova. En canto a, bueno, brevemente, como era a preparación da danza, había uns ensaios, as profesoras buscaban as bailadoras, ensaiaban sobre un mes antes para facelo ben, ganarllas de Darbo, había piques cos mozos que as perseguían, era importante, pois, a roupa ir ben, ian pedir os mantóns, preparaban eles furando os caramuxos que collían dunha praia concreta que era a Area das Patas, que tiña unhas cunchas, e que ainda ten unhas cunchas moi bonitas. Non había ouro, isto é un arcaísmo para o meu punto de vista, é moi interesante que só usaran cuestións naturais, elementos naturais, sombreiros, fitas, flores. Saían domingo á tarde, ían a buscar os gaiteiros, domingo eran 6 parellas, martes á mañá só saían 2 parellas. Por qué? Porque martes á mañá eran as visitas do resto de aldeas a Nerja. O resto de aldeas desde sempre, martes á mañá, van a Nerja. Entón, había moito ambiente e as damas non tiñan tempo para andar a mudarse 6. Entón, mudaban 2 e facían 2 parellas, que é o que imos ver agora no vídeo de Antombeiras de martes de Entruido do 1951. Penso que xa, falei un montón de rápido, pero penso que dixen todo. Poño vos o vídeo entón, comentámoslo un poquinho porque tamén é mudo. Por si, bueno, pois non o coñecedes, que igual xa coñecedes. Este é solamente un fragmento de cando están en Nerja, vale? Pois isto é na Casa da Jarita, aí están co sombreiro de flores, están vestidas xa as damas, é a casa onde se vestían, vedes? Son Sara e María Teresa.
Aí vedes os colares, que se ven bastante ben, as flores nos puchos, as fitas nos puchos, o mantón do corpo. Levaban unha camisa de home, e ás veces cosíanlle cunchas, ou tamén nas inajuas poñían, que podense ver aquí unhas manchiñas escuras nalgúna das tomas, que son camelias, que ian coller ao paso. Os mantóns pedíanllos as do jalo. As saias facíanas descosendo sabáns, como decimos ali, descosían sabáns e facían as saias, e despois, cando acabou o entruido, volvían a descoser. De feito, esta toma, contaba a Josefa, que non foi no día do entruido, foi máis tarde. E xa tiña sabas montadas, o sea, tivo que volver a desfacer as sabas para facerlle a saia ás damas. Estas son, como vedes, viu a Juventude de Pintés, todo en castelán, claro, estamos falando do franquismo, e posiblemente antes tamén fora así. Aí tedes o entruido do gaiteiro, este é o martes, o día no que as comparsas visitan Nerja. As mozas, eu isto interpreto como que son as mozas que non iban na comparsa, que baixaban a recibir as outras comparsas que viñan de fora, e aí as temos xa vestidas, preparadas e esperando a que chegue a comitiva no xogo da bola. O que vedes á dereita é a estrada, é o palco onde subían os gaiteiros a tocar, e este é o turreiro, é o que se chama o xogo da bola de Nerja, un sitio mítico onde se decide todos os anos quen son os meus gaiteiros do entruido. Vedes, os osios van de branco xa ese componente ritual de partida, usaban o traxe da Marina, vedes os gaiteiros, co traxe mítico, as bandeiras, levanse bandeiras de España. Este é un momento, bueno, non teño moitos detalles, pero vaya, están ajochados porque seguramente está botando unha alborada. Xerardo sabería máis ao respecto, seguramente. Este é o ambiente do entruido no 1951, e aí están as damas. Vedes as camelias amarradas na parte baixa, os gaiteiros parrulos de Cabral, non, Xerardo? Os parrulos de Cabral. Sempre os millóns gaiteiros foron tocar o entruido e aí está. Este é o fragmento que podemos conservar de como era a danza dos bonitos, o baile das damas e dos galas de Nerja no 51. Un punto e unha volta de J, este é unha volta. E isto xa é as que lle facían a competencia, que non están facendo a danza, pero están bellando, cando lles toca a eles, a súa comparsa, suben os gaiteiros, e estas son as mozas de Darbo, a bellar, pois en este caso creo que era unha muñeira. Están, bueno, vestidas, pero non están de damas, pero bailaban moi ben, como vedes. Xa daquelas bailaban moi ben. Vedes detrás, xente dando palmas, as canas, todos se levaban canas. Hai un que leva aí un instrumento de corda, así un pouco de broma, entendo eu. E aí está. Moi ben, pois as conclusións, entón, pois, se alguén quere preguntar e a Rafa lle parece ben, pois por mí non hai ningún problema, vaya. Pois nada, iso, as conclusións por moi rapidamente, as implicacións culturais. Isto era un rito de paso de nenos a mozos, un tema moi importante. As rivalidades que se dirimen, como moitos entroidos, mozos-mozas durante os ensaios, e logo entre aldeas, para ver quen era mellor. O obxectivo fundamental de todo isto, lóxicamente, é a recuperación, que volvan as damas e os galáns a Nerja. O entruido do Io, como dixen, sigue moi vivo, e o feito de teren isto a maiores implicado dentro do entruido do Io de hoxe en día, pois iba a ser unha cousa pois moi importante, aparte de traer moitísimo, bueno, pois orgullo do propio e do que se fai en colectividade a xente da aldea, a xente de Nerja. Como dixíamos antes, para mí moi importante aquí hoxe pois remarcar, como dixía xa Rafa, a importancia de poñer o foco da atención nas danzas do entroido, non? Porque moitas veces nin siquiera somos conscientes de que existen, simplemente por cuestións como esta que acabamos de ver. Porque como o que se veilla é unha jota e unha muiñeira, xa non lle damos importancia. Pero claro que esta clave é fundamental. O que acabamos de dicir, claro que é unha danza, e pasa en moitos sitios.
por exemplo, en Masaricos vellas unha jota, o no Entruido. En Cerqueda, en Malpica, e en outras aldeas, vellas a muñeira vella, que é do baile comunal. Son peças do baile comunal. Non deixa de ser unha danza. E son moi importantes este tipo de danza, ademais, e que telo en conta porque son danzas rituais en contextos non religiosos, senso estricto, non? É dicir, é o turreiro, non estamos falando do adro dunha igrexa, vale? É posible, hai teorías que teñen sentido, que estas danzas foran anteriores no tempo ás votivas religiosas, as de arcos, as de paus, vale? Entre outras cousas porque están feitas en base a pasos, a coreografías que a xente xa coñecía, vale? Son menos elaboradas que as que facían as confrarías, que lóxicamente poñían empeño porque a cousa fora o máis potente posible, e porque son máis sinxelas tamén, polo tanto, podemos entender que son anteriores, vale? E nada máis. Esperemos que isto axude ou polo menos poña unhas bases sólidas para que a xente de Nerja se anime, saben que contan comigo, que se poida recuperar e que no 23 comece unha nova xeira para a danza de damas e galáns de Nerja. Gracias. Si queredes preguntar algo, temos 2, 3, 5 minutos. Xerardo, que por certo foi un dos poñentes cos que inauguramos a primeira edición das xornadas, creo que foi a primeira, verdad? Que viñera a falar da recuperación dos merdeiros de Vigo, que está aquí Adrián tamén. Bueno, me se oye, sí, ¿no? Teño que dar... Fala con Adrián. Ahora sí, ¿no? É que nunca escoitei a miña voz nun recinto así, sabes? En principio, bueno, como sempre, parabéns tanto a Saga como a Guillerme por este traballo, pero eu quería facer 3 preguntas moi sencillas. Primeiro, se estudiache a relación de xénero dentro da danza, porque é moi significativo que nas danzas populares aparezcan as mulleres. É un tema, non sei se o estudiache. Que nas danzas que? Que nas danzas normalmente o papel da muller ven sendo un papel relativamente moderno, non? Entendo. Non sei se tu achas relacións de xénero, me refiero. É que parece que non escoitades ben, ou falo mal. Sí. É esa pregunta. Arremo así, quito mellor así. Sí. Vale. A segunda é se había carouta ou non no seu momento. Se había? Unha carouta, unha careta. Sí. E a terceira que é unha apreciación moi personal, non sei se alguén a comparte conmigo, porque eu as poucas danzas de entroido realmente que vin, quitando as daqui que non as estudiei, teñen moito que ver con Nadal, co ciclo de Nadal. O exemplo dos Reis de Dama en Salceda de Caselas, do Castro Barreiro da Feira, os Reis de Dama que se bailaban no Rancho de Reis, que iban vestidos moi parecidos, sempre tiña como unha imaxen no entroido, e en vez de danzar 3 ou 4, pois danzaban 10 ou 12. Entón eu non sei se habría que tamén empezar a pensar que as danzas de entroido puderan ter certa relación máis pagán con respecto ao que facían en Nadal. Vale, pois as respostas breves son non temos constancia de ningún tipo de que houbera carautas nas damas e nos galáns, ningunha. Logo, o papel das mulleres non temos constancia de que non veillaran mulleres nunca, aínda que sería comprensible dentro do marco das danzas de entruido. Por exemplo, en Arcos eran homes, eran 2 homes, un home estaba travestido, vale? Entón, claro, pero é distinto o contexto, porque en Arcos ían polas aldeas, era unha comitiva que ia polas aldeas, salía de noite como se foran a cantar os reis, e aí digamos que está esa componente que na tradición oral funcionaba, hoxe en día non, pero funcionaba, de que as mulleres non estiveran moi descontroladas entre comiñas, ou chámalle como queiras, supoño que haberá unha maneira máis políticamente correcta de dicila, pero vaya, para entendernos, así era como funcionaba. Este non é o caso, vale? Porque está a cousa moi controlada. Só se sae de día, só se sae aquelas 3 veces, entón, bueno,
ten sentido tamén que a información que nos dan. É dicir, que pode ser que desde sempre vellaron homes e mulleres. De feito, coméntase nas entrevistas de Anxo a Josefa, creo recordar, Josefa da Jarita, que María Teresa era a que guiaba o baile, porque era a que mellor vellaba, entendemos. Entón, ela era a que guiaba o baile. Dicían, facía de home, eu entendo nese criterio. Entón, dende logo, na última etapa, no 46-52, clarísimamente o papel das mulleres fundamental, e ademais as damas fundamental. Logo, ata o 36, bueno, a cousa está un poquinho máis tal, pero sí que temos testemunhos de xente que vellou en Darbo e do Laranxo tamén, non falaron neste sentido, vale, de que non houbera mulleres. Despois, se teñen relación coas danzas de reis. A ver, eu no do tempo supoño que sí, pero o que máis me interesa, non é por sair da túa pregunta, pero o que máis me interesa ver é as danzas que teñen como base coreográfica a jota e muñeira. Iso sí que me parece singular. Entón, nese sentido, sí que localicei unha que se fai en Reis, que é de San Xoán de Villapañada, en Asturias, en Grau. Óscar. En Grau bailan a jota. Os maragatos, que son os de branco, que se iban mascarados, bailan a jota. Ese recuperouse tamén. Vale? Entón é o mesmo ritual, pero en Reis. É unha mascarada igual, vale? Pero faise no tempo de Reis e bailan a jota. En Galiza non a teño localizada, non quere dicir que non a haxa. Pero as danzas deste tipo, baseadas en bailes do baile comunal, jota, muñeira, muñeira bella, que eu coñezo, son todas no Entroido, no ciclo de Entroido. Propiamente do Entroido, vai. E as respostas ás preguntas. Moi ben. Alguna pregunta máis? Sí. O tema, xa sei por que escoitamos mal, porque os bafles están hacia lá, claro. Entón, por eso. Non hai que ser moi listo, pero levoume tempo decir por que pensalo. Hola, sí. Eu, máis que unha pregunta, era un agradecemento para todos, en especial a Guillerme, como neta de María Teresa. Pois estamos moi honradas, a verdade, de ter este libro para nós, para poder estudalo e nos mesmas valorar o que temos, non? E agora recollemos o Juantes, a che dirían a Linerja, a ver se conseguimos recuperalo e oxalá que sea así, e moitísimas gracias polo traballo. Sin máis quería decir eso. Pois nas vosas mans queda, nas vosas mans. Tocamos a vos. Moi ben. Alguna pregunta máis? Se non, de todo xeito, sabes que ao final das dúas conferencias sempre se pode abrir un turno de preguntas para... Ti queres preguntar algo, Anxo? Ti non contas. No, pero máis que preguntar, si a mellor emprazar ao final, despois tamén da conferencia de Óscar, para volver, por exemplo, ao tema das danzas. E deixo no aire, en relación á pregunta de Xerardo. A danza que fan en agosto. Entón, nada, si podemos despois falalo, despois volver a retomar o tema, nada, eso. É que a pregunta que lanzou Xerardo a última, eu tamén a deixo no aire porque é moi complexa, esa relación das danzas do Entroido coas do ciclo de Nadal e como se elevan a esfera de danzas votivas. E aparte o tema... un debate. Perdón, é que o problema é tamén que estamos nunha situación en que apenas están emerxendo ahora realmente e polo que estamos vendo debeu de ser moi común. O problema é que eso, hai moitas zonas que están completamente opacas porque descoñecemos, ainda hai que recoller nese sentido. E hai un tema interesante, só este apunte, Xerardo, que o proceso moitas veces de asimilación destas danzas do ciclo de inverno á esfera do religioso e convertilas en danzas votivas, temos un modelo moi interesante para estudar o reciente, que é o que pasou en América, onde o proceso de cristianización foi moito máis recente. E vemos cousas moi similares, incluso sustitucións de mulleres, como sabe aquí, mulleres e homes bailando nun contexto religioso católico, non se veía ben, sustitución de mozas por nenos, que non son nin home nin moza, e que vemos nas danzas, por exemplo, do Entroido, e repite, no Ío, por exemplo, repítese tamén as mesmas dinámicas en América, é moi interesante.
Bueno, pois se non tendes máis preguntas, damos entón por finalizado esta primeira intervención do compañeiro Guillerme. Nada, moitas gracias, Guillerme.